Benvidas familias a un novo vídeo da serie Proxecto Coidamos TEA, dentro do programa de formación a familias TEA. Nesta ocasión abordaremos as dificultades e necesidades e traballaremos en estrategias e adelencias no tema do desenvolvemento afectivo sexual na adolescencia da Federación Autismo Galicia e financiado pola Xunta de Galicia no marco do IRPF. Esperamos que sexa de utilidade. Empezamos. A primeira pregunta que temos que facernos para empezar é que é a afectividade? Por afectividade entendemos as sensacións, emocións ou estados de ánimo dunha persoa, que, como no tema que nos ocupa, pode estar relacionado coa sexualidade ou con calquera outra actividade que realicemos. Familias, e a sexualidade que é? Pois, a pesar de que tendemos a vela como sexo ou o coito, a sexualidade é algo moito máis complexo. Pero imos tentar quedarnos con tres conceptos ou piares nos que se apoia. Quen son o xénero femenino, masculino ou intersexual. Esta é a parte máis física da sexualidade, relacionada co noso corpo, pero tamén coa forma que temos de ser home ou muller. Nesta parte é onde imos falar de corpos diversos, unha persoa máis alta ou máis baixiña, máis gorda ou máis delgada, ou con máis ou menos peito. Como son? Nesta parte incluímos a orientación sexual, gay, lesbiana, heterosexual ou bisexual, e tamén a identidade de xénero. A orientación sexual fai referencia á atracción que sentimos, tanto afectiva como sexualmente, cara a outras persoas, que poden ser do noso mesmo xénero, do xénero contrario ou de ambos. Tamén incluímos aquí a sexualidade, que consiste na falta de atracción sexual hacia outras persoas. Como o mostro ou como o expreso? Como ensino aos demais este conxunto de ideas e sentimentos e como os vivo? Aquí, nesta parte, inclúese o desexo sexual ou o erotismo, pero tamén como me visto ou como me comporto. Isto adoitas avaliar mediante os roles tradicionais de xénero, é dicir, o que tipicamente consideramos como masculino ou como feminino. Con todo, a expresión é algo tan único como cada persoa e hai millóns de opcións posibles. Isto quere dicir que non é incompatible empregar algo típicamente do outro xénero, como pode ser unha saia, con ser home ou muller. É importante lembrar que na adolescencia inicianse cambios físicos e psicolóxicos enfocados cara á reproducción humana e que afectan ao desexo sexual e á xeración de ideas eróticas. Os cambios máis importantes son o desenvolvemento do que chamamos caracteres sexuais secundarios, é dicir, a aparición da lanuxe púbica, o desenvolvemento do peito nas mozas, o cambio na voz dos mozos e a maduración dos xenitais en ambos. A continuación, exporemos as posibles dificultades que presentan as persoas con TEA no ámbito afectivo sexual. É posible que se presente un desarrollo afectivo sexual tardío. Con todo, non hai que olvidar que é un mito que as persoas con TEA non teñan desexos afectivos sexuais ou que non sexan capaces de establecer relacións íntimas. Exporemos as dificultades basándonos na área social, os intereses restringidos, a inflexibilidade ao cambio e as alteracións sensoriais. As dificultades na área social poden afectar de diversas maneiras. Por un lado, dificultase a comprensión social, xa que as relacións pasan a ser moito máis emocionais. Ademais, as dificultades na reciprocidade social poden dificultar o feito de detectar e cubrir as necesidades da súa parella. A inocencia social pode levar a entender literalmente ou de forma descontextualizada as insinuacións dos demais e mesmo levarles a conductas de risco. Tamén a desinhibición social pode levar a mostrar unha familiaridade excesiva con descoñecidos ou a non saber deter conductas que non son desexadas para outras persoas. E tamén está a dificultade para entender a diferencia entre público e privado. Na área de intereses restringidos, as dificultades poden ser, por exemplo, converter en focos de excitación sexual os seus focos de interese, como, por exemplo, sentir excitación sexual polo seu videoxogo favorito, e tamén as prácticas automasturbatorias recorrentes. A inflexibilidade ao cambio pode conlevar dificultades para aceptar os seus cambios do seu propio corpo e tamén para aceptar a súa identidade sexual. Tamén hai dificultades asociadas ás alteracións sensoriais, como poden ser o resignamento ao tacto, conductas de exploración sensorial do contorno que poden facer sentir incómodas a outras persoas, como poden ser cheiralos ou tocalos, e tamén hiposensibilidades que dificultan o seu autocuidado, non dándose conta de que están manchados ou de que non eliminaron ben a suciedade. Agora, imos expoñer unha serie de recomendacións e estrategias para acompañar dende o núcleo familiar ás persoas con TEA no seu desenvolvemento afectivo sexual. En primeiro lugar, é moi importante atender as súas necesidades e resolver as dúbidas que eles mesmos vayan presentando.
sempre adaptando a información ao seu nivel de comprensión. Tentaron empregar unha linguaxe sinxela, frases curtas e tamén ser moi específicos na nosa resposta. A sexualidade é un tema que incomoda a moitas persoas e é moi importante non mostrarnos nerviosos ou incómodos na medida que nos sexa posible para evitar que a persoa asocie a parte afectivo-sexual a connotaciones negativas. En segundo lugar, é importante que anticipemos con eles os cambios físicos e que ellos fagamos notar ao pouco. Estes cambios físicos podense anticipar empregando bibliografía, non necesariamente especializada, onde atopemos información sobre isto, como pode ser mesmamente o libro de naturais, e tamén comentando os cambios que observamos neles e cales poden chegar a ocorrer. A salientar tamén que teñan modelos diversos no referente á orientación, expresión e identidade sexual, tanto dentro como fora do colectivo LGTBI. Para isto, podemos buscar información en colectivos ou asociación próximas e tamén valernos de exemplos coñecidos, como pode ser na ficción, na política ou entre os nosos achegados. Podemos valernos da ficción tamén para poñer exemplos de situacións sociais e afectivo-sexuais. É importante poñer exemplos de enamoramento, seducción e outras relacións de tipo afectivo-sexual. Para isto, podemos empregar series ou debuxos, libros e tamén persoas próximas, sempre elixindo ao redor do seu nivel de comprensión. Na maioría das series, mesmo cando son animadas, vemos exemplos de relacións de parellas. Temos que destacar as sinais que nós mesmos empregamos para entender que é un tipo ou outro de relación. É importante ter unha comunicación fluida con eles e tentar explicarlles cales son as conductas de risco, como por exemplo, chatear con descoñecidos ou quedar en lugares que non sexan públicos. Tamén é importante falar sobre o consentimento sexual e cales son os límites que cada persoa desexa. Podemos facer referencia para isto a comportamentos sociais que esta persoa non lle gusten e como os demais actúan nesta situación. Nos casos no que o nivel de comprensión dificulte este razoamento, podemos valernos de apoios visuais que especifiquen que zonas nunca tocar de outra persoa según si pola súa parte, e tamén que as identifiquen neles mesmos. Con respecto á masturbación, é importante que saiban que espazos e momentos son adecuados para o prazer sexual. Podemos axudarnos de apoios visuais tipo pictos ou outros obxetos realistas para a explicación do corpo, as diferenzas, como descubrir o prazer, a resposta sexual humana, erección, lubricación, masturbación e tamén para a importancia da hixiene. Non debemos esquecer que parte do aprendizaxe é o exemplo. Se queremos que eles diferencien entre público e privado, nós tamén debemos facelo. É dicir, respectar a súa información e espazos privados e deixarles claro que o facemos. É moi importante preguntar con que tipo de manifestacións afectivo-sexuais se senten a gusto e axudarlles a buscar unha forma de comunicarlle aos demais. Con respecto a cheirar ou tocar a outras persoas ou obxetos, sempre debemos buscar alternativas socialmente aceptadas a estas conductas e lembrarlles que forman parte do ámbito privado. Para fomentar unha boa saúde sexual, tamén temos que falar sobre as infeccións de transmisión sexual e os embarazos non desexados. Familias, podedes solicitar información no voso centro de saúde, centros de planificación familiar e en moitos máis sitios. Neles teredes acceso a materiais informativos sobre estes temas, como poden ser folletos. E o máis importante é tentar non subestimar as súas necesidades afectivo-sexuais. Entender sempre que poden xordir conductas non adecuadas ou que non nos gusten, pero que nestas ocasións temos que reaccionar coa maior calma e naturalidade que nos sexa posible para redirixir esta conducta e, en caso de ser necesario, contar coa axuda dun profesional. Ademais, non debemos nunca castigar por elas, xa que forman parte da expresión da súa persoa. Todos fomos adolescentes e sabemos que non é unha etapa nada fácil. As persoas con TEA tamén pasan a adolescencia e é importante non esquecelo. Moitas gracias pola vosa atención. Esperemos que sexa de utilidade. Deixamos a continuación o seguinte vídeo, apoio conductual positivo. E animamos vos a seguir vendo os vídeos da serie Coidamos TEA.